El presidente de la Xunta ha visitado las nuevas instalaciones de Larsa en Outeiro de Rei. La empresa láctea gallega ha invertido más de 15 millones de euros en una nueva línea de embotellado de leche con capacidad para más de 100 millones de litros. Durante su visita, Alberto Núñez Feijóo hizo referencia a las que considera claves para el futuro del sector lácteo: la calidad, gracias a distintivos como la marca galega 100%, y la apuesta por explotaciones más grandes y rentables y por una industria que sea capaz de transformar el producto en Galicia. En este sentido, Feijóo expuso el compromiso de la Xunta para afrontar los retos a los que se enfrenta el sector: relevo generacional, tamaño de las explotaciones, ofrecer más valor añadido y la industrialización. O primeiro é a remuda xeracional. Nos últimos anos se incorporaron ao sector agroalimentario en Galicia máis de 3.000 mozos. Neste momento, unha de cada 10 explotacións leiteiras está sendo xestionada por un mozo de menos de 30 anos. O segundo reto é o tamaño das explotacións. Non se trata de ter moitas explotacións, se trata de ter as explotacións máis eficientes. O terceiro reto probablemente sexa incrementar o valor engadido. Non solamente ter unha excelente materia prima, sin esa excelente materia prima non hai produtos transformados de calidade posterior, pero necesitamos inyectar ese valor engadido. E o cuarto reto é, para conseguir o terceiro, é unha maior industrialización. Con más de 7.000 ganaderos, el sector lácteo es estratégico para Galicia, comunidad que produce el 40% de la leche de España y que es la octava región productora de la Unión Europea.